repetimos aquí en Hora Galega, non lles parece que a cesta da compra sube e non atopa un límite? Están xa os prezos dos frescos mismamente polas nubes. Claro, como comer ben, como comer saudable se os produtos recomendados son moito máis caros que, por exemplo, os ultraprocesados? Ante mesmo, fun a mercar ao supermercado un kilo de plátanos, debeume costar 4,60 €, máis ou menos. Un kilo de lomo de salmón atopeino a 16,90 €. Claro, pero non se apuren, porque hai formas de comer ben con prezos máis axustados. Os consellos non lle los traigo eu, traillos Pilar. Fomos con el ao supermercado e deunos uns tips maravillosos. Ai, Pilar, Pilar, que os altos prezos non nos deixen nin dar unha aperta. Pois vamos a mirar como se pode arreglar. Pois fuxamos dos altos prezos dándonos unha aperta por atrás. Pero, por favor, ai, agora por fin. Vamos a intentar a ver se hai forma de mellorar esos precios. Ou sexa, mercar o xeito, Sí. sanamente, pero 50 € para facer unha compra, almorzo, xantar, cea. Así dá ben. Cal queres? Aconsellaríache pan integral e verdura, as frutas. E afastarnos disto. Eso hai que apartarse. É rico, pero hai que apartarse. Cal podemos levar para un almorzo saudable? La Fuji é moi boa. E tamén temos aquí esta la Golden, que tamén é boa. Sí. Un kilo de Golden, no? Tin pan, eu creo que así xa temos xa o kilo. está, A ver, eu penso pausa aí, a que ver xa se está. temos o kilo. O plátano de Canarias é Que se quite o resto. Pois ala, mete, o mete. ves? Cantas collemos, Pilar? 3. Colle 3. Quero peixe, salmón, por exemplo. O salmón é buenísimo, pero como temos que aforrar, Temos limitación. temos que lle preguntar. Máis económico temos aquí as bacaladillas, os A mí libios. sábenme, canto levamos? Oh, mira, vai ser mellor medio kilo. Xa empezamos a... Tes coello. É o coello. Fidel ten cuello, como non vai ter? Estaban a falar do cuello, que non, do cuello non, do coello. 6,25. Pilar, estás satisfeita cos 6,25 € kilo do coello? Sí. Un kilo con 3, digamos, e o prezo, Pilar? O 10,39. O pavo saldríanos mellor. Claro, por kilo sí. Pois entonces vamos facer así, dame pavo. Porque sempre podemos retrificar. 9,95 kilo. Bueno, pos cartos que temos, Julián, perdón, non imos andar un pouco pillados. e Julián, vamos ter que coller un cacho máis pequeno. pois ese é o remedio. Ah, eso, sí, que tiña caprichiño de xamón. E canto nos sae ese pouquiño? 5,98. 5,98, Pilar, 5,98. Cal foi a conta final? 42,65. E podémonos dar un caprichazo. Pecha os ollos, que veña agora, quedo co abanico. Pilar, que traio por aquí? Ai, o pan. Ai, o pan de cea! Estando no Garbaño, estando no Ourense. Mari, cárjalle aí, que sabemos que ainda nos cheja. 46,60. Sí, sobran nos 3,40 €, Pilar. Quen ten que pagar eres ti. Yo. Por favor, prestamistas, Pilar, que cho vaya pasando outra vez, sí? Grazas. Ai, grazas que temos a Pilar para que nos dé esos consellos maravillosos para facer a compra. Porque que de verdade, Adri, eu non sei ti, pero últimamente vou ao supermercado, collo 3 cousiñas e xa case sinto que me sae máis a conta ir comer fora o menú do día. Pero isto non pode